Mentres Galicia comeza a deixar atrás os peores momentos da terceira vaga da pandemia, danse os primeiros pasos na nova desescalada. E facémolo coa intención de non ter que volver atrás, e engado, pero se temos que volver atrás, volveremos. Non vamos a dubidar en facelo. Ante as primeiras sinais de alarma ou de preocupación, volveremos a tomar restriccións. A Xunta recupera así a división das restriccións en 3 niveis. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés estarán no 2. Estarán permitidas as reunións de non conviventes cun máximo de 4 persoas. A hostalería poderá reabrir só en terraza e co 50% da ocupación e deberá pechar ás 6 da tarde. En canto á mobilidade, poderá haber desplazamentos entre todos os concellos que forman a área sanitaria. Se sitúan neste nivel todos os concellos que conforman a área sanitaria da Coruña, a área sanitaria de Ferrol e a área sanitaria de Pontevedra, nos que a baixada de UCI aínda non se produzo coa intensidade suficiente. Probablemente a área sanitaria de Pontevedra poderá empezar ya a abrirse en la próxima semana, esa que mejor está. A excepción nesta área é Catoira. O municipio queda no nivel máximo de restriccións, polo que permanecerá pechado. O primeiro nivel será a dos concellos onde a incidencia 14 días supere os 500 casos por 100.000 habitantes. Nestes municipios se manteñen as restriccións ata agora vixentes. A área Santiago Barbanza, pola súa banda, inclúese no nivel máis baixo de restriccións. As reunións de non conviventes non poderán ser de máis de 4 persoas, pero a hostalería poderá abrir tamén o interior o 30%, mantendo as terrazas o 50% e o peche ás 6 da tarde. En canto á mobilidade, poderán desplazarse a concellos da súa propia área e tamén as de Lugo, Ourense e Vigo que se atopen na mesma situación. Por tanto, un concello da área de Santiago, que está por riba de 250 ata 500, pode ir a outro concello da área de Lugo, que está por riba de 250 ata 500, pero non pode ir a un concello da área de Lugo por debaixo de 250. Eso permite unha maior mobilidade, permite a moita xente poder ir á súa segunda residencia. Nos concellos de Santiago e Barbanza poderán reabrir ximnasios, piscinas e centros deportivos, respectando as capacidades e co uso obrigatorio de máscara. As medidas entrarán en vigor este venres 26 de febreiro e, segundo o presidente da Xunta, todos os mércores anunciaránse posibles cambios nas restriccións en función da situación epidemiolóxica.